A secretaria de Organización do PSDG-PSOE, Mar Barcón, presentou hoxe na Seque Executiva Nacional Galega do Partido Socialista ten en Santiago os dous primeiros actos que darán comezo á precampaña electoral. Celebraremos un primeiro sectorial de economía, emprego e políticas de territorio. En elas participarán urbanistas, participarán sindicalistas como o secretario xeral de UGT Galicia, José Antonio Gómez, empresarios como José Francisco González Viñas, presidente de Hijos de Barreras, ou profesores da universidade como o profesor titular de Análise Económico da Universidade de Vigo, José María Martín Moreno. Ademais, participarán militancias, simpatizantes e membros de entidades empresariais, sindicais, de asociacións veciñais e de moitas outras institucións e entidades que nos teñen axudado nesta procura dun programa de goberno que sirva para reunir, para unir, para recoller o que é hoxe o pulso maioritario da sociedade galega. E si o sábado temos unha primeira cita co que ten que ser unha obriga como a ten tomada o presidente Touriño, que é facer un balance de xestión do que se fixo estes anos, pero tamén propor novas ideas, propor novas liñas de traballo, propor novas accións e actuacións políticas novedosas e innovadoras ao conxunto da cidadanía. Si ese se celebrará o sábado, o domingo realizaremos o primeiro mitin, digamos, o primeiro gran acto político da precampaña. En Ourense, no Pazo dos Remedios, contando co que ten sido o grande aliado de Galicia, o grande aliado tamén do presidente Touriño, o presidente José Luís Rodríguez Zapatero, o presidente do Goberno de España e secretario xeral do Partido Socialista Obrero Español. Acudimos a esa cita, a ese mitin, a ese acto político, sabendo que nele están os dous presidentes que asinan a segunda modernización de Galicia. Emilio Pérez Touriño e José Luís Rodríguez Zapatero significarán para sempre na historia de Galicia a modernización da súa vida, das súas infraestructuras, das súas comunicacións. A alta velocidade, sí, as autovías, sí, pero algo que vai moito máis alá. A consolidación dos dereitos, o investimento nos servicios públicos, a consecución dunha Galicia moderna, dunha Galicia contemporánea, dunha Galicia puxante, dunha Galicia na vanguarda das rexións, das comunidades europeas e das comunidades máis desenvolvidas do mundo. A secretaria de Organización do PSDG rematou unha vez máis a súa intervención facendo un chamamento a toda a cidadanía galega a participar masivamente nestes actos. Invitamos o conxunto da sociedade galega a unirse e a seguir estes actos políticos. Queremos tamén invitalos ao conxunto de actos que a próxima semana anunciaremos xunto co inicio formal da precampaña. Porque as eleccións son o momento de falar da cidadanía, son o momento da participación da cidadanía. As eleccións na democracia son o momento na que a cidadanía asume o seu protagonismo maior. O voto, a reflexión, as aportacións, as propostas, os debates en torno ao programa de goberno. A participación masiva da cidadanía é a mellor garantía da democracia, é a mellor garantía dunha sociedade de progreso.